Imos escoitar agora a lectura dun anaco de Ronsel de Estrela que Xulio Romero Suárez de Arteixo presentou e resultou victorioso entre os 420 narracións presentadas. Xulio Romero Suárez. Gracias por estar aquí todos os un ano máis, porque eu tencei o terceiro premio que acabo aquí de certame de facedes en Paradela. Estou moi contento, dicimos que agradezo un montón que haxe este tipo de iniciativas, sobre todo cando participa moito a nosa cultura, ¿no? Eu teño principalmente un apego galego, ¿no? Porque vivo na Coruña, e penso que vai para atrás, entonces participar nesta e impulsar a nosa lingua, a nosa cultura. E teño ese apego principalmente porque foi educada así na familia. Meus avós son xente humilde, meus pais tamén, sempre falamos galego entre nós, tivemos que emigrar á cidade, entonces encontramos un pouquiño de oposición a esta forma de ser, ¿no? E penso que hoxendía, pues, que siga ocurrindo unha cidade como a Coruña, que é das máis grandes de Galicia. Eu traballei na banca toda a vida e foi moi difícil ser como son, expresarme como expreso, sempre foi moi difícil. Parece que se considera como se fora algo mal visto, e esa sensación. Entón, a raíz de ser consciente deste tema, foi cando propuse escribir sempre en galego. Eu nunca renunciei e sigo adiante, é o que me motiva, non? É solo poñer cousas de tipo costumbrista, costumbres da nosa terra, tradicións, e encauzalas polo camiño da modernidade tamén, non? Entón, porque teño un especial interés que os chavales non perdan iso que heredamos os nosos ancestros, os nosos avós. Entón, a min produce un subidón cada vez que me chaman por unha cousa destas, e vexo que hai xente interesada no tema, non? E, bueno, deciros que estou moi contento de estar aquí, porque a primeira vez que me dicin Paradela fui facendo o Camiño de Santiago, tiñeu 20 e poucos anos, e pasei por aquí, eu son da lá da costa atlántica, entón, ao chegar aquí nesta paisaxe tan verde, estes bosques, para mí era máxico andar polo medio destas carballeiras e xoutos, non? Polo medio dos castiñeiros, parece que é Galicia que conserva a súa paisaxe. En cambio, na zona de Arteixo, pois, son eucalitos e toxos e silveiras, non? Está moi degradado con respecto ao que tedes aquí, que tedes unha riqueza enorme, non? Sobre todo, incluso as construccións que se ven por aí, ten que haber unha riqueza etnográfica tremenda. Comprobei ao largo de 10 anos que fixo o Camiño de Santiago seguido, porque un ano chamo a outro, e cando non o fago, agora, por razóns familiares ou de traballo, non podo, pois teño ese ver, non chegar a primavera, esa inquedanza de non poder facer un camiño. Outra cousa, agradecer ao xurado e a Xunta de Cultura que participa nestes certames e que os motiva, vamos, e a familia de Manuel Orestes, un ano máis, que xa os teño visto aquí alguma vez, non? E por estar aquí, é unha sorte ter un pai, un marido ou un avó que además viu a emigración a Sabo que é, non? Porque tiño agarrado un premio, por exemplo, un compañero que está aquí en Santander, na comunidade galega que alá, en Sevilla, na comunidade galega en Sevilla, outro en Cataluña. E a mesma xente que está na emigración, moitos son escritores, como que hai en Cataluña, Xosé Carlos, non? Como viven a cultura galega, como a defenden, e como, non sei, e como queren manterlo con cariño, que xa lle gustaría a moitos aquí, na nosa Galicia, que fora así tamén, non? E nada máis, vamos ler un anequiño, como deixo que hai nenos, vou ler un anequiño, un relato, que é un neniño, que é o Parviño Feo, un chico, que nace, morre xa nai a nacer, non mal parto, entón nace unha parálise e ten que andar unha silla de rodas. Entón, ambientando aos nenos nos contos de nenos, de Andersen e Hoffman, que aparece moito en Disney, era a miña filla, que me recordou continuamente, cando era nena, escribí un continuo para entender que unha persona, por ter impedimentos,
que non se ten que achicar, que ten que seguir adiante sempre a loitar polo que quere, neste caso unha moza, está enamorado, non? Pero é unha moza, pois ten moitas limitacións. Un anequiño solo, a vida queda no conto entero para entenderlo, pero vamos. Rafa sufría as consecuencias dun mal parto no que a súa nai morrera. A metade do seu corpo sufría dunha parálise. Esa era case tan grotesco como a Quasimodo. Sabes que é Quasimodo? Sí. Menos. O chepudo de Notre Dame. Tan coxo como o soldadinho de chumbo. Tan narizudo como o cirano de Bergerac. Tan rosmón como a pitufo gruñón. Alú mentireiro, unha pinocho. Cativeiro como a pulgarcito e mal encarado como o príncipe bestia. De la bella da bestia. Sen embargo, era tan tenro como a Bambi. Tan responsable como o maior dos tres porquiños, afouto como o simbazo marino, dilixente como o gato con botas e cativador como o xastre do novo xastre do novo traxe do emperador. O de aguas arrogantes como a Gastón, o da Bela e a Besta. Fuxía dos lobos como o de Carrapuchiña e era xañador como a Nico o reno que podía voar. Gustaba a filla de enfronte, aunque a coñecía pouco. Era unha moza tan guapa como Bela, tan loira como a Rapunzel, uns mofletiños como os de Blancaneves, soñadora como Alicia, a do País das Maravillas, e laboriosa como a Cincenta antes de converterse en princesa. Volvemos máis por enrollarnos. Muchas gracias. Apuntando o que dixo Xulio Roberto Suárez, a bondade do sistema que nos fai amar o propio, especialmente cando estamos en terra alleia, e estábame acordando que Manolo Rodríguez, cando o conocín, pois un millón fai 45 anos que me presentou o amigo común Xesús Mato, e Manolo decía que, claro, foise de aquí con 6 anos, pero decía que cando foi medrando en Cataluña, cando vía como aquela xente admiraba, quería a súa cultura e o seu idioma, el por reacción amou máis o idioma e a cultura de Galicia, porque tamén estaba convencido de que aquel posuía, o que posuíamos todas as súas xentes, valía tanto como aquel outro que tanto queríamos catalanes. De aí naceu o amor de Manolo na distancia pola súa terra, polo seu idioma e pola súa cultura.